Perdón. Está ahí con un colega. Ando con chorradas, xa non teño cousas que facer ainda encima. Bueno, chorradas non me parecen, pero metime na xunta directiva da comunidade de Montes de Castelo, que é a aldea que son eu. Sí, sí, xa non teño moitas cousas, xa estuve na comisión de festas. Que é unha comunidade de veciños, pero de Montes. Para xestión do monte común. É un jabalí o presidente. Que desparcelario. Eu non fago nada. E a parcelaria? Non, pero non se puxeron de acordo. Ese rollo da parcelaria, que era como unir terrenos para ter terrenos máis grandes en Galicia. Somos de minifundio. Estamos falando de cosas que non... É que, a ver, estoy... pero te, que tens que facer ti? Medio ambiente, cuidar, pues ordenar o monte, digamos, ordenar no sentido de que plantas, que non plantas, que... Ah, vale. Eucaliptos, que sigues. Pois pues, esa é a historia. Claro, toda a vida foi a movida de plantar moito eucalipto porque daba diñeiro rápido, decían. Claro. Entón, agora, xente que está, que eu estou tamén, pero non fago nada, teño un saco os colegas e as colegas que traballan a Dios. Pois o que fan é iso, cambiar toda esa historia do eucalipto pois, por as especies autóctonas, carballo, freixo. Que chulo. Habrá outra zona que o mellor sea de plantación de eucalipto para eso, para que o monte vaya sendo rendible e rentable e idea para cuidarse todo o ano. E pino, e bueno. Parece moi estupendo, me encanta. E poder buscar outros aproveitamentos de... Pois a resina dos pinos, por exemplo, págase que te cagas. É que o monte ten moitas opcións. As setas. Eu penso que teñemos que ter coalas, tanto eucalipto, coalas, facer coalas atlánticos galegos. Facelos. Non traelos aquí para que fixe tanto eucalipto. Ter coalas aquí. Ter coalas galegos, nos eucaliptos aquí. E canguros, molaba. Como chamaríamos? Cogalas. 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 Ecogala. Ecogala. Pois mira, é un animal que sería bonito telo aquí, porque me cae ben. É moi riquiño. É riquiño, sí. Sí, porque eu penso que son... como animais que están como moi vinculados ao que ven sendo a planta. En serio? Sí. Son animais que saben... Non chegou, estamos coalas. No, que saben escoitar moi ben as plantas. E, de feito, eu penso que é algo que se debería facer con máis frecuencia. Escoitar as plantas. Muy buenas noches, queridas plantas, árboles, arbustos, hortalizas, frutas, herbas y demás familia. Bienvenidos, bienvenidas, bienvenidas a Debate Vegetal. Un programa, coloquio, en el que abordamos temas de actualidad que nos afectan como plantas y, por lo tanto, como seres vivos. Eu son... Carballo, son un carballo e son de carballo. E agora sí, presentamos a nosa primeira convidada de hoxe, que é unha hortensia, que se chama Hortensia. Hortensia. Pero vamos a ver, por que ten que falar ela e tens que presentala ela antes que a min? Que levo 4 meses vindo o programa. Porque me sei das landras, nin máis nin menos. Xa que das landras terei que falar eu, porque levo 4 meses vindo, si ou non? Pois moi ben, vostede é un toxo? Son un toxo, pero non me dá gana de falar agora. E como se chama? Nicanor. Moi ben, pois xa está presentado. Entón, moi boa noite, Hortensia. Hola, igual eu preferia que fose de día, eh? Igual preferia de día porque estou moitísimo máis guapa cando estou de día. Favoreceme muchísimo día, sí. De feito, podedesme ver en Vegetagram. Teño unhas fotos super chulis dándome o sol así nos pétalos, sabes? Divina del amor. Busca di, busca. Fantástico, contanos, onde te poden seguir toda esa xentiña que nos está vendo agora? Busca de aí Hortensia Cuchicuchi. Pois xa sabedes, Hortensia Cuchicuchi. E agora sí, imos o no seguinte convidado de hoxe, que preferiu manter a súa identidade en segredo por seguridade. Good evening, boa noiteña. Good evening. Boa noite, boa tardiña, boa noiteña. Boa noite. What's your name? Como te chamas? My name is Brian. O meu nome é Brian. Brian, pola amizade que nos une desde fai moitos anos, xa sei que ti prefires manter a túa identidade en segredo, pero vouche pedir, por favor, que te abres un chisquiño máis, que nos contes verdadeiramente quen és. Bernie, vou intentar falar un poquito en galego, ainda que non teño moita facilidade. Fantástico, tomamos un chisquiño de exemplo. Tomamos un chisquiño de exemplo. Vancho agradecer moi forte aos nosos compañeiros do Departamento de Normalización. Brian, who are you? Como tú dices, por la amistad que nos une, señor Carballo, voy a decir quién son. Yo soy un eucalipto. ¿Qué? Okay. Coita, no, eu dixenche, veño o teu programa,
pero no me gusta el lado de esta gente que ven aquí a quitarnos a auga o soltándonos porque, escoita, se teu seco, tiña, a miña tía, secou toda. Secou toda, por xente como él. Quitadme o micrófono. Santiago, sonido, quitadme o micrófono, que vou marchar. Vamos por o saco que se van a dar like. É a xente que aquí, eh. Santiago, por favor, tranquilízate. Non vou tolerar este tipo de comportamentos no meu plató. Temos que ter en conta o exemplo que estamos dando aos nosos pequenos na casa. Aproveite este momento, lembrándome de vostedes que está de salir en outro sitio para mandarlle unha aperta moi forte a toda a xentinha que nos ve desde o canle internacional, especialmente a xente de Venezuela e Cuba. Mándoos unha apertaza. Ven. Ai, coita! Non quero estar aquí máis. Voume sentar polo respeto que te teño, que son moitos meses traballando contigo. Pues, non por outra cousa. Perfecto, moitísimas grazas. Marcho porque non quero. Por favor, Brian. Eu sabía que isto podía pasar. Agardo tampouco non seguir a escoitar comentarios racistas. Pero que racista nin nada, hombre! Que estou dicindo mentira, juro, non! Ai, caballo! Estou dicindo mentira! Esta xente! Mira, eu xa non toca. Estou seco de todo. De que está o tipo lá! O tipo un chegou lá! Santiago, tranquilízate, Eucalipto. Sí, é verdade. Gostaríame tamén dicir na miña defensa, ainda penso, non necesito dicir nada, ¿no? Que eu non estou na Galiza porque eu queira. ¿No? A mí, eu estaba a vivir na Australia e trouxeram-me para aquí. Eu vivia feliz escutando esse disse, abraçando coalinhas e vindo saltar cangurus. Mas alguém me trouxe, então isso é importante, ¿no? Falar também. Este programa da trata de verdes. Trata de verdes. Eu marcho, eh. Mira como estou. Marcho. No, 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 no. Estás aguantando isto. Perdón, topo, se ven? Igual son eu, é que nesta época do ano teño o nivel de poli un pouco subidito. Desculpe. No, ben, no. O mellor temos que parar un chisquiño e ir... Dademe auga, que estou seco. Por culpa deste. Está ben, podo axudar? Deixeme, non me toque. Señor Caballo. Non me toque. Se me permite, señor Toxo, confíeme. Poñase en pé, por favor. Poñase en pé. Non me toque moito, eh. Poñase en pé. Confíeme, porque eu tamén teño propiedades curativas. Ah, okay? Minha provocación. Deixeme abrazalo. Respira. Puxa aire pola nariz. Ok. E ten que ir introduzindo nos seus pulmões o pau e o olor da minha folha. Expula-se pela boca. Ai, mamãe! Atropa-se um pouquinho melhor. Muito melhor, né? Respire, respira. Ai, meu Deus, mamãe! Estamos agora mesmo a viver um desses momentos mágicos da televisão. A razão pela que sigo fazendo isto depois de tantísimos anos. Querido amigo, agora vou-lhe dar uns caramelos de eucalipto e sinal de amizade. Perdoa, eh? Está melhor? Muito melhor, perdoa, eh? Passei-me muitíssimo contigo antes. Ai, que... E depois deste momento tão bonito, tão emocionante, despedimos agora sim de Vegetal. Perdoa, perdoa. E a mim não me vas a perguntar a minha opinião. Por suposto que vamos perguntar a sua opinião. A sua opinião é muito importante neste programa. Sempre em apoio com as minorias, dando voz a toda essa gentinha que o melhor está, bem, pelos condicionantes do sistema, mais afogadinha. Então, Hortensia. Sim. Sí. Eu, a verdade é que, bueno, pues non opino nada porque eu estou de adorno.